Gracias, presidente. Imos a apoyar esta proposición non de lei. A finais de 2014 iniciaban a súa loita os afectados e as afectadas pola hepatite C para acceder a eses novos tratamentos. Unha loita que rematou sendo non só unha loita pola súa saúde, senón unha loita pola saúde de todas e de todos. Non só desas persoas afectadas pola enfermidade, senón tamén da propia sociedade e tamén da propia democracia afectada dun grave pronóstico, como vimos tamén nesta mesma Cámara. Nesta mesma Cámara sufriron estas persoas o desprezo da administración, foron ninguneadas e ninguneados deste Parlamento, desprezados, desprezadas e mesmo expulsados, expulsadas, nun día no que ademais se votaba contra proporcionar os tratamentos a estas persoas. A bancada popular decidía aquel día primeiro botón de non darlles o tratamento a unhas persoas, uns tratamentos que poderían mellorar a súa vida ou mesmo salvala. Infringir tanta dor era, ademais, incomprensible cando existían instrumentos legais, mesmo, o dixemos moitas veces nesta tribuna, para iniciar a produción do xenérico e estender o tratamento de maneira moito máis económica para o propio goberno, porque parecía que ese era o a maior preocupación do goberno central. O plan estratégico e o inicio da prescripción aos tratamentos son triunfos de todas esas persoas que non cansaron desa loita e que a día de hoxe seguen pelexando tamén para que as persoas presas poidan ter acceso a eses tratamentos. Moitas e moitas deles están curados, pero outras e outros quedaron polo camiño. No Merán advertiuse, e xa se dixo aquí a vostedes, señorías do Partido Popular e o propio goberno, que os presos e as presas non estaban a recibir eses tratamentos. O 21% da poboación reclusa padece hepatite C. Xa se dixo aquí o porcentaxe que recibe o tratamento no Estado, que en Galicia é só dun 1,4%. Dixeronllo en setembro, dixémoslo tamén aquí, voltaron votar en contra de proporcionar eses tratamentos na Comisión de Sanidade e votaron contravindo daquela e despois tamén agora no caso das persoas presas os artigos 1, 2, 3, 7, 22 e 25 da Carta de Dereitos Humanos, contravindo o artigo 14 da Constitución e o 43 que o que fai referencia á protección da saúde. Votaron contravindo en contra dos artigos 3, 6, 10, 12 e 46 da Lei 14/1986 Xeral de Sanidade. E podería seguir, pero votaron en xeral en contra da máis elemental humanidade e da máis elemental atención a calquer ser humano que debe ter non un cargo público, senón outro ser humano. As persoas presas seguen nesta situación e, como xa se dixo aquí, a pesar de que o Tribunal Superior de Justiza de Galicia advertiulle xa no mes de maio que a disputa entre o Servizo Galego de Saúde e o Ministerio de Interior, a colación de algún caso particular que facía referencia esa denuncia, pero que é extensible a todos os enfermos e enfermas de hepatite, presos e presas susceptibles de acollerse ao tratamento polo plan estratégico, facía referencia ao dereito que tiñan estas persoas o seu tratamento e que non existía un dereito que fose superior ao dereito á saúde e que, mentre se disputaban quen debería pagalos, a persoa tiña que recibir ese tratamento, dicir, o Sergas tiña que proporcionar o tratamento independientemente de que logo lle reclamase o Ministerio de Interior. É bastante chamativa tamén o litixio entre dúas administracións do propio Partido Popular. Porque isto non é un litixio calquera, estamos falando de dereitos humanos e, mentras vostedes se poñen de acordo, as persoas morren. Con todo, en de setembro, o goberno segue obviando os requerimentos da valedora do povo que os chamou precisamente para dar conta de este asunto. Dende setembro estamos prácticamente no mes de febreiro. Non escoitan as persoas afectadas, nin a nós, nin os profesionais, nin o Tribunal Superior de Justiza, nin siquiera a valedora do povo. Espero que agora sí escoiten tamén a esa fiscalía que lles di que por primeira vez se recoñece que son responsables da morte a lo menos de tres persoas mentre se agardaban ese tratamento. Non sabemos que vai suceder con ese suizo, se se vai a iniciar ou non, se se vai ter en conta esta demanda,
pero nós sí sabemos que o Partido Popular co seu voto e o propio goberno co seu voto son responsables desta situación, e cando hai medios humanos e económicos e non se proporcionan, non só falamos, e remato xa, dunha omisión de socorro, dunha negligencia, sino dunha actitude dolosa que agardamos que sexan os tribunais, pero tamén a cidadanía, a que os xulgue polos mesmos. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario Socialista, señora Acuña.